Diario Cultural Z. Moi boas a todas e todos, esperamos que esteades moi ben, moi contentas e moi felices, porque aquí volvemos unha semana máis co Diario Cultural Z. Eu sei que se sodes dos que nos escoitades en directo pola radio, igual vos está extrañando non estar escoitando aquí a voz da nosa querida Lucía Junquera, pero a volver, e mentres ela deixou o noso recado, vos furgade aí en radiogalegapodcast.gal para escoitar o programa anterior, que iso si está exclusivamente nas plataformas de audio e no YouTube, e xa vedes como nos propuxemos Marta Coira máis eu termar deste programa na ausencia desta xefa máxima. Pois, Marta sí. Coira, que tal? Hola, que tal a todas e a todas? Decías que non lo propuxemos, conseguímolo? Pois non o sei, eu creo que sí. Que eles nos escoiten, que vayan, que remexan. Eu teño que dicir que Lucía mandou un mensaxe e dixo moi ben. Temos a aprobación da xefa máxima, sí, entonces. Temos aprobación, así que con iso xa tiramos. Pois entonces hoxe é un programa maravilloso, magnífico, estamos moi contentas. No programa anterior dixemos, Lucía, non volvas que nos facemos polo control. Neste programa decimos, Lucía, volve, por favor, que te extrañamos. Sí, extrañámola. Sí. Pero xe vimos cargadas de contidos igualmente. Pois sí, hoxe, pois como sempre, imos ir máis alá do Padornelo, esta vez ata Bruxelas. Ali falaremos pois con Cristina xa en uns minutinhos, uns segundos. Ti pola túa parte pois traes na túa maravillosa sección que tanto me gusta pois unhas cantas recomendacións noutras linguas do Estado, non sei que nos vas a traer. Música, libros? Hai música, hai un pouco de recomendacións literarias, tamén algún podcast, xa veredes. Pois que ganas de escoitalo. Eu pois pola miña parte vou dar unha pequena sorpresa, non é tan pequena, como eu sempre sabedes que me gusta iniciar así con misterio, pero que bueno, que hai que decilo, que hoxe en vez de videoxogos, pois vou falar de xogos normales, de xogos de mesa. De xogos normais, cos videoxogos normais non son, para min non, pero a dito así sona moi mal, pero bueno, en vez de xogos de mesa, en vez de xogos moito normales, aí so xogas. Sí. Vale, pois aquí entendémonos entón. Maravillosísimo. Ademais, hoxe temos as colaboracións de Ana Abad, que nos vai presentar un artista multidisciplinar que ten un nome de bebida alcohólica, non o perdades, e máis a Sara Donoso, que nos falará da Asociación Artefacto. Así que, con Bruno Area no control técnico e Miguel Grandío e Maca Reimúndez na produción, comezamos. Xa sabedes que os comezos do Z pasan por buscar correspondentes culturais no exterior, máis alá do Padornelo, como nos gusta dicir. Onde dicías que íamos desta volta? Íamos a Bélxica, máis concretamente a Bruselas, que estuvemos aí, nos facemos unha labor, unha tarefa de rebusca, a ver quen está máis alá das nosas fronteiras, e atopámonos pois cunha moza da estrada que vive al lado nesa cidade. Temos que dicir que aquí o noso produtor, cando a chamou para que estivese no programa, dixo, pero esta rapaza non é galega. Eu, sí, galega, é da estrada, está luego en Bruxelas, pero si é galega da estrada. Ti estiveches ali por Bélxica? Pois non cuadrou. É unha cidade a que moita xente vai, moita xente viaxa a Bruxelas, quedan un pouco descontentos. Gusta máis ir a Bruxas. Sí, eu confirmo iso. Eu estive o ano pasado polo Nadal visitar a Bruxelas, Bruxas e Gante. Bruxelas, eu teño que dicir a verdade, pareceume un pouco feo. Feo. Bueno, pois a ver que nos di a nosa convidada. Logo, Bruxas, así un lugar de conto, e Gante tamén moi chulo, pero Bruxelas, e as comparacións ademais é que son moi feas. Se quizáis solo vas a Bruxelas, pareceche moito máis bonito. Iso pode ser. A ver que nos di Cristina, a ver se la defende ou non, se Bélxica é bonito ou non. Hola Cristina, que tal? Hola, boa tarde, que tal? Cristina Amosa, que nos atenden de Bruxelas. Xa sabes que aquí nesta sección hai unha serie de preguntas fixas para comezar, unha especie de test inicial que claro, ten que arrincar por aí. Que fas ti en Bruxelas? Como chegaches aí? Claro, pois a ver, é unha longa historia. Eu levo aquí 4 anos e vin para facer unha bolsa de comunicación nunha empresa de turismo. É unha empresa de feito española. Pero, bueno, despois fume movendo, estiven traballando para a Fundación Galicia Europa e agora traballo nunha asociación europea tamén facendo comunicación.
E ti buscabas esa bolsa nese país? Foi unha oportunidade que se che presentou ou ibas directa? Pois eu buscaba unha oportunidade no estranxeiro, nun país de fala, bueno, no que se falase francés, porque eu estaba estudando e apetecíame. Tiña naquel momento tiña dúas ofertas, unha era para un hotel en Disneyland París de recepcionista e a outra era pois esta bolsa de comunicación nunha empresa de turismo en Buendía Tours. Pois decidíme por Bruxelas porque bueno, vin que era unha oportunidade e sobre todo un sitio no que podía tal vez acadar máis os obxectivos que eu quería en canto á miña carreira profesional en comunicación. Entón, neses 4 anos que levas aí, contéstanos a pregunta que decíamos ao inicio. É fea Bruxelas ou simplemente que comparada con Gante e Bruxas queda un pouco detrás, renegada? Pois a ver, para min eu non podo dicir que Bruxelas sexa feo, porque para min non o é para nada. É certo que moita xente que ven de visita non lle encanta de primeiras, pero unha vez que comezas a vivir aquí, pois engancha bastante. Quero dicir, non é unha cidade preciosa para visitar como pode ser Bruxas, que como dicíades é un conto, quizáis demasiado para o meu gusto. Sí, quizáis é un lugar un pouco museo. Sí, é un pouco ficticio xa. Bruxelas o que ten é moita vida. É unha das cidades máis cosmopolitas do mundo, hai un montón de culturas, de xente de todas partes, un montón de migración, ten moita historia. Despois pois, está situada de maneira, para min, clave xeográficamente, porque podes te mover, ao ser un país tan pequeno, Bélxica, pois en unha hora e pico estás en Alemanha, estás en Países Baixos, estás en Francia, en Luxemburgo. Entón, bueno, ofrece moito estar aquí. Sí, é que moita xente utiliza esa palabra que ti mencionabas antes para falar de Bruxelas, non? Oportunidade. É algo que vai moi ligado a ese sitio. Sí, eu diría que sí. O sea, sen dúbida. Eu aquí cambiei varias veces, é un país, e sobre todo unha cidade na que a xente, hai moito movimento de laboral, e despois a oferta cultural para min pois tamén é enorme, porque ao ser xa un país que sempre tivo moita emigración e segue tendo, pois aquí coincidimos, como dicía, pois xente de Latinoamérica, de Marrocos, de outros países, de España, Italia, un montón, somos, vamos, moitísimos, entón hai sempre como unha burbulla cultural, bueno, que non para. E hai moitos galegos en Bruxelas? Pois sí, temos unha asociación de galegos, de feito, bueno, sí, hai bastante, claro, aquí a emigración máis forte foi nos 60-70, pero esa emigración que houve inicial como que sentou unhas bases, hai o barrio portugués, hai o barrio dos españois tamén, galegos tamén había bastantes. A emigración que hai agora é de outro tipo, pero digamos que dou un pouco de continuidade ou intentamos dar de alguna maneira. Houve unha asociación, bueno, segue habendo unha asociación, pero digamos que estivo moi activa ata hai uns 3 anos, pero bueno, sí, de feito como dato curioso, este sábado organizan como unha queimada, hai unha banda de gaitas nun local aquí da cidade. Que guai. Que guai. E precisamente ibache preguntar se a raíz desa asociación pois xa non te sintes tan lonxe da túa casa de Galicia, porque segurísimo que planeades así eventos para recordar, eu que sei, quizáis o Samaín, o Magosto. Sí. Bueno, por exemplo, San Xoán, eu celebrei cos meus amigos e tamén fixemos queimada. Sí, home, non podemos encender a fogueira, pero bueno, fais o que se pode. E despois, sí, sempre, unha vez que estás no estranxeiro, uns máis, outros menos, pero sempre intentamos pues, estar ligados á nosa cultura. Eso, pois, hai esta asociación que organiza eventos literarios, presentacións de algún filme, veu ao fai pouco o Margarita Ledo presentar un filme, o Cervantes, despois, bueno, por exemplo, así o tema das queimadas faise como unha vez ao mes, bueno, temos así algún concerto. Vaya ritmo, non levan para algo. Sí. Dicías que tiñades tamén concertos.
Sí, sei que vai vir, bueno, imos ter algún concerto a partir de para 2023. Para os galegos en Bruxelas pois xa se anunciará por aí, pero sí, anunciará a Asociación Couto Mixto, que é a asociación de galegos que hai aquí agora. Entón, se imos visitarte a Bruxelas, a que sitios nos levarías sí ou sí para poder gozar desa cultura e desa vida que ti dis que hai aí nesa cidade que ás veces nos parece gris, dende acó? Claro, a ver, bueno, a cidade en sí, aínda que ao mellor de partida non vos encantase, ten tamén moito que ver. Despois, a nivel de ocio, digamos que hai moitas asociacións que... Bueno, si, hai moitísimas asociacións e teñen como espacios que van rotando e cada pouco pois organizan un festival, organizan unha queimada. Locais típicos nos que se fagan, por exemplo, a queimada faise na Maison du Peuple, no barrio de San Gil, que é de feito barrio portugués ou é tamén español por excelencia. Bueno, ven sendo a Casa do Pobo. Un bar moi chulo. Despois, pois lugares así os que vayamos nos, quer dizer, hai un montón de bares, pero non sei. A cousa están ir descubrindo unha vez ali, claro, Claro, o sea, que preguntar hai que ir así... pouquiño a pouquiño. Eu quería facer unha pregunta, claro, porque Sí. unha das cousas que máis representa a Galicia, e polo que a mí me gusta preguntar, é un pouco pois a cervexa que temos aquí. Correcto. Claro, pero en Bruselas, xa polo norte de Europa, pois vai sendo igual máis difícil atopar a nosa, porque teñen moitísimas variedades das súas. Sí, a ver, atopas. Hai algúns bares de tapas españois que a teñen, por exemplo, Terracota, que imos bastante. Despois hai o Centro Cabraliego, que en realidade é a Asociación de Asturianos aquí, que tamén houve moita emigración asturiana, e, bueno, pues, como somos así moi parecidos, tamén teñen moita estrella Galicia, pero é certo que aquí nos bares belgas pois non teñen en xeral, quitando o Delirium, que é o bar máis coñecido, Sí. porque é o que ten como máis cervezas do Sí. mundo, me parece. Pero bueno, obviamente aquí en Bélxica en cerveza e chocolate pois prefieren o autóctono. Non se pode competir, que o claro. E que nos Sí, recomendas desa cervexa e dese chocolate? Se vamos a Bélxica ou se o queremos pedir de importación, se nos cadra, que podemos mercar? Que negocio este tras ti? Sí. Pois a ver, a cerveza que hai, claro, unha gran cantidade de variedades para todos os gustos, vamos. Hai rubia, amber, tostada. As que máis me gustan e as máis típicas de aquí son as trapistas, que son cervexas pois que eran fabricadas, que siguen sendo fabricadas polos monxes ou polas... a mí encántame a triple carmelit, que bueno, que é feita pola Orden das Carmelitas. Está moi boa, é unha cervexa ámbar, pero bueno, que hai que ter moito cuidado porque as cervezas aquí normalmente están en torno aos 8 grados, 9 e máis tamén, hai nas de 12, 13. Vale, que te Entón, podes non é poner o que mismo- nun momento. Sí, non ten nada que ver con tomar unha Estrella Galicia con tomar unha das de aquí. Bueno, para tomar despois, en por ocasións exemplo, ocasionais. Dicía ¿Sí? que para tomar en ocasións ocasionais, xa que tanta Sí. gradación teñen. Sí, ou tomas unha ou tomas dúas, pero xa vas parando, non é como non é como ir de cañas aí por Santiago. Antes decías, Cristina, que aí en Bruxelas hai xente de lugares moi diversos, non? De distintos países, incluso de Latinoamérica e de outros lugares. Eu teño a sensación de que Bruxelas tamén é un lugar no que hai moita xente nova. Se cadra máis que noutras cidades europeas. Eu non sei se ti compartes eso, xa que ti vives aí. Sí, hai moitísima. De feito, bueno, claro, ten as súas cousas boas e as súas cousas malas. Eu, por exemplo, é unha cidade que igual para persoas máis maiores ou con dificultade de mobilidade, pois non recomendaría tanto, porque está sempre en obras e o que son as lousas na rúa están, bueno, un pouco desastrosas. Pero despois, por outro lado, para a xente nova, sí, porque hai moitas oportunidades de traballo, con todo o tema de, bueno, de ser a capital da Unión Claro. Europea, atrae moitísima xuventude. Sobre todo para facer prácticas, despois moita xente vaise quedando. Pero Claro, bueno, empezase tamén non coa deixa de excusa ser un esa. sitio de paso. E logo.
quería retomar un poquinho que falábamos ao principio desa asociación de galegos para preguntarche se ti convidas aos teus amigos que quizáis non sean de Galicia pois a esos eventos, a esas actividades, ou se lle recomendas algo da nosa terra para que lean, para que escoiten un pouquiño, achegalos á nosa cultura. Sí, sen dúbida. Os meus amigos comigo iso xa o saben. Eu vivo cunha chica de Cantabria e de feito fomos xuntos tamén a ver a película de Margarita Ledo. Ela encantada, comprendeu todo. Agora xa lle empezan a dicir que tamén ten acento galego. Aí facendo país. Sí, desde logo. Entón, sí, os meus amigos encantanlles estas cousas tamén. Bueno, digamos que é unha cousa que compartimos todos. Eu, por exemplo, hai un mes ou así estivemos tamén nun festival que fixo a Asociación de Valencianos. Viñeron varios grupos de música, Beuzó, e acórdome que había tamén un DJ valenciano que de feito puxo a canción das Tanxugueiras. Claro. Por eso que, bueno, que sí, que nos aí reventou todo, claro. Sí, un exitazo. Como se vive nun sitio que ti mesma entendes como un lugar de paso? Porque supoño que, de alguna maneira, pois iso, unha reflexiona sobre ese aspecto, ve que a xente marcha, a xente ven, pero ven por pouco tempo, ti mesma podes, se cadra, estar pensando nunha volta, non sei, ti nos dirás? Sí, bueno, digamos que te acostumbras. Chega un punto no que, claro, ves aquí por uns meses a facer unha bolsa, gústache, ves un montón de oportunidades, quereste quedar un pouquiño máis, non sabes canto, e de repente pasa o tempo, e sobre todo pasa unha pandemia, e daste conta de que levas máis tempo do que no inicio esperabas. É certo que, por exemplo, a volta non é tan fácil. Eu, no meu caso, personalmente, tampouco me vexo aquí toda a vida, eu sei que algún día vou volver, pero bueno, digamos que non podes planear moito a longo prazo, hai que ir vendo como se plantean as cousas. A min gusta meter un plan a 2-3 anos, e despois, pois, que xente tan precavida. Que a xente... Sí, en canto a que a xente está de paso, pois tamén te acostumbras. Ao final, a vida é cambio, quero decir, nada é 100% estable. Entón, bueno, tes amistades, sigues conectada ca xente, pero bueno, algunhas están aquí, outras vanse, e o bonito é que segues tendo sempre amigos pois en todas partes. Ves moito pola estrada, Cristina? Sí, bastante. Cada 2-3 meses. Ui, pois logo sí. Era bombo. O voo directo fixo moito, Sí. A verdade é que sí, facía moita falta, ainda ten que mellorar, pero sí. Pois nada, cando volves pola estrada podes pasar aquí polos estudos da Radio Galega, saudarnos. Pois sí, encantada, moitas grazas. Moitísimas grazas a ti, Cristina Mosa, un placer. Boa tarde. Cumbia. A min esta cumbia sempre me fai mover un pouco as cachas así na cadeira, porque unha ten alma verbeneira, aínda que non o practique tanto como de vera, pero xa hai que manter as formas, porque esta música é indicativo de que chega a nosa colaboradora Ana Abad, e xa estamos desexando saber de que nos vas falar hoxe. Ana, que tal? Hola Silvia, que tal estás? Contanos logo. Pois hoxe imos seguir nese percorrido que estamos a facer, non, por diferentes proxectos, creadoras e compañías de artes escénicas. E hoxe pois achegámonos o traballo de Nelu Bermú, un artista multidisciplinar, performer, que explora e crea propostas escénicas co foco sempre posto en xerar diálogos co público, con outras artistas e sobre todo con diferentes linguaxes. Deixamos que Nelu se defina a sí mesmo. O meu nome é Nelu Bermúdez e son artista multidisciplinar e mamarracha profesional. En verdade non é ata agora que coñezo un pouco o que quero ser de maior, por así dicilo, porque sempre tiven como moitísimas inquedanzas diferentes, e non é ata agora que estou comezando como artista xa saber as miñas ferramentas, o que podo, o que non podo facer, e o que quero e o que non, que tamén é moi importante. Gústame dicir que a linguaxe que máis utilizo nas miñas creacións, a que máis me gusta utilizar cando podo, é a linguaxe da colaboración. Encántame o feedback con outras artistas ou non artistas, ver o que lle podo dar eu a un poema, o que me pode dar a mí unha arquitectura,
a ciencia, a pedagogía, calquera cousa. Moi fan desa presentación, Sí, e dentro de todos eses intereses que ten moitos, non? E referentes e ferramentas que el vai empregando, non? A hora de xerar as súas accións e pezas performativas, Nelu debóllanos aínda máis algúns deles. Despois, sendo un pouco máis técnico, sí que as miñas creacións podese ver teatro físico, moito texto derivado tamén de poesía ou de teatro que máis contemporáneo, máis cercano a Saraquén, que considero que é a miña principal influencia. Espazos sonoros, estou comezando a producir os meus espazos sonoros, non xa solamente dende a música, senón as atmosferas, e tamén un pouco traballando sempre dende a perspectiva da performance como instalación. É dicir, este espazo forma parte tamén da propia peza, como se fora un pouco o espazo que definía Artaud no teatro e a súa dupla. Despois sempre todo cunha máxima que eu teño, que é amor, cariño e paciencia. Pois claro. Sí, ten aí moitas linguaxes, non? E moitas cousas, pero esta máxima a mí encántame, esta máxima que ten Nelo, ademais dende hai xa moitos anos, Sí, amor, cariño e paciencia, non? Sí, para empregar cunha mesma, co propio traballo e coas demais persoas, aínda que Nelu, que xa leva anos formándose, explorando todas estas linguaxes, eu coñecino xa hai anos na ESA de Galicia, estudando interpretación, pero é agora, neste momento, que el sente, non? Que está realmente comezando como artista, porque agora que se permite precisamente iso, non? Pois gozar co que fai, gozar dos procesos, dende ese atoparse e ter cada vez máis claro cal é o seu camiño, non? O que quere facer, non? Que é moi importante, non? Como artista, non? Ter esa seguridade e esa alegría, non? Co que unha fai. E entre os seus proxectos recentes está a súa actuación na edición deste ano do Festival Agroqueer en Monterroso. Dentro dos meus proxectos recentes, que realmente poderíamos considerar como o meu comezo dentro do mundo artístico-cultural, destacaría o Festival Agroqueer deste ano, que é o meu segundo Agroqueer actuando, no que fixen no que eu chamei Agroqueer Parade, que foi como a celebración o desfile de todas as raíñas que todos somos, mentras escoitábamos a Xoana Torres, cantábamos unhas muñeiras e facíase subir a todo o mundo para que se celebrase, para que festexase o que é el mesmo. Isto tamén é un pouco o punto no que estou como artista, gustarme, a disfrutar do que eu fago, a gustarme do proceso, xa non ser o artista que sofre para poder crear. Non, xa non creo tanto niso, nunca creí moito, pero agora menos, é como que teño que disfrutar do que ten que gustar a mí mesmo. Sí, iso é moi importante, eu creo, ademais, esa concepción que ten Nelu, non? De xerar ese espazo, non? E esa posibilidade, non, de que xurda pois a unión co público, non? Ese momento así de comunión, non? Despois, outro dos seus proxectos actuais é Punto Info, que é unha peza performativa que vende estrear no Festival Fora do Mapa en Ferrol, na terraza do Parador de Turismo. Despois tamén destaco a obra Punto Info, que fixen para Fora do Mapa, que é a miña primeira obra pechada, dicir, a miña primeira obra que podo vender, por así dicilo, se alguén me está escoitando e quere ver, está no meu link do meu Instagram. É a miña primeira obra como dramaturgo, como productor, na que falo un pouco da disociación, de que sería se nos vesen todos polas ventás como se fosen redes sociais, como se fora o Instagram, o que facemos cada un cando ninguén nos está vendo, cando estamos xa fora de nós. Todo isto tamén, que esquecime de dicilo, dentro de que as linguaxes sempre hai unha perspectiva queer por inherencia a quen son eu, as miñas cualidades, as miñas características como persoa. Que proposta tan guai e arriscado ao mesmo tempo. Iso de abrir as ventás como se fose Instagram mola. Sí, porque está nun espazo acristalado, entón o público pode ver dende fora, non tamén está moi relacionado, non con esa proposta. Despois, tamén o que falaba el antes, non, da importancia dos espazos sonoros dentro das propias pezas, non, como que xeran como unhas atmosferas e fan pois que tamén te metas máis dentro, non, da proposta, claro. Non? Entón, axuda a meterse en todo o conxunto, claro. Sí, como nesa que falaba antes, non, do Agroqueer, pois aquí igual. Entón, se che parece, Silvia, podemos escutar un anaquiño dese espazo sonoro de Punto Info, no que está a dialogar Nelu co Galimatazo, ese poema que lea Alicia no primeiro capítulo de Alicia a través do espello, a través do espello e o que Alicia encontrou ali, de Lewis Carroll. Claro, imos.
bailaba brumeando preto o sol. Axiliscosos xiroscaban os limanzóns, valerrando polas váparas lonxanas. Mimosos fruncíanse os broxobios mentres o momio rantas murxiflaba. Coídate do galimatazo, meu fillo, cos seus dentes e gadoupas morde a presa. Coidado co paxaro sonsón e foxe do furioso magna presa. Blambíndose un montante por parlino ao monstro longo tempo perseguiu. Baixo árbore tan lo viu e un rato cavilando ficou. E estando na súa abismal cavilación, chegou o galimatazo, ollo flagrante, tufando polo bosque fuscón e acercouse veloz e burbuxeante. Cis, zas e zas. Unha e outra vez zarandeou tisoirando o gladio volpal. Sí que é verdade, iso do espazo sonoro, non? E esa música de fondo tamén axuda. Sí, porque ademais mete un pouco así tamén neso, na cuestión non da información, na cuestión de como parece como estás a meterte aí noutro mundo, non? Tamén co propio texto que escolleu, non? Que, sí. Que vai así xerando outra atmosfera, non? E o interesante tamén que o que nos comentaba Nelu é que se queremos ou se alguén quere achegarse máis a esta peza, a .info, pois deixamos o convite para que poida entrar en esa ligazón que ten no seu perfil en Instagram, xa deixamos Nelu Bermúdez ou @mama.racha, tamén dentro dese outro xeito de presentarse, aínda que o mellor, como sempre nas artes escénicas, poder vela en directo en próximas datas, que esperamos que haxa máis datas para poder vela. Aquí estivo en 3 pases, 3 funcións, coas entradas esgotadas, así que esperamos que haxa máis oportunidades, que tamén pero Nelu non para. Sí, pero Nelu non para, xa te aviso que non para, está preparando novos proxectos, entón eu diseño, bueno, pues adiántanos un pouquiño que outras cousas estás a preparar. Dentro dos meus proxectos actuais, que ainda non viron a luz, está a residencia artística Cruceiro Paraíso, en Granero, do colectivo RPM, xunto a Moura, unha fada creadora que é increíble, DJ, performer, unha maravillosa persoa. Pois tamén a creación de varias pezas audiovisuais, dentro da que destacaría Loreto, que é a miña primeira creación como guionista, que pretende ser unha serie queer galega sobre a xuventude e non tan xuventude do noso país. E a creación de varios podcasts sobre cultura da zona, intereses varios, e colaboracións musicais sonoras con diferentes colegas en diferentes espazos. A verdad que con que alegría fala, que discurso tan guai ten, así que nos non imos perder detalle, estaremos moi atentas dende o Z aos seus novos traballos, que xa dicías antes, Ana, que se poden seguir tamén dende as súas redes sociais, podémolo topar polo seu nome artístico, Nelu Bermúdez, ou @mama.racha, que eu declárome fan deste nome de usuario. Así que nada, quedamos tamén á espera de que no próximo programa nos traias máis proxectos de artes escénicas ti mesma, Ana. Sí, seguimos. Seguimos. Grazas, Pois moitísimas grazas e ata vindeiro programa. Por andar a soñar de toda a vida chamanme louca, só polo meu cantar de toda a vida chamanme. Se nos está escoitando pola radio, xa sabes que volvemos mañá domingo ás 2:30, e se non, xa sabedes que en radiogalegapodcast.gal está ocorrendo a maxia e podedes escoitarnos sen pausa, que traemos máis contidos. Se agora ves a chegarte a min, poda que de 3 pasos para atrás, que todo isto só é unha excusa para sacarte a bailar, que todo isto só é unha excusa para sacarte a bailar. Diario Cultural Z. Sabedes que un dos propósitos que nos marcamos nesta tempada do Diario Cultural Z foi o de expandir o foco cara ás outras linguas do Estado, cara ao que está facendo a mocidade doutros lugares da península en distintos ámbitos da cultura, e eu sei que é un pouco complicado resumilo, e vai por diante que isto non é un retrato completo, nin máis lonxe imposible a nosa intención, pero aquí vai un feixín de recomendacións e posibles descubrimentos hoxe.
Imos empezar pola música desta rapaza que se chama Ana Arzuaga, ela é do 94 e ten un proxecto musical baixo o nome de Verde Prato, que pode parecer galego, pero non, ela colle uno do italiano, ten que ver con un cadro que é moi importante para ela, porque ela tamén é pintora, Marta, dalle a todo, dalle a música, dalle a pintura, xente con moito talento, de feito pintou a portada e máis a contraportada do seu disco debut como Verde Prato. É un proxecto que pois iso, reúne un pouco de música popular vasca con sons máis contemporáneos, está bastante chulo e vai un pouco na onda de música que fusiona un pouco estas dúas épocas, non? Que tamén temos aquí exemplos en Galicia, está guai, por exemplo, Baiuca, que é da tua terra. Eu teño que decir que falas, explícachelo moi ben, é un artista con todas as letras, porque se dá ben todo o que fai, e esa portada, de verdade, buscadia, porque está é un cadro en si mesmo. Sí. É moi guai. Pois é a portada do seu primeiro disco que se chama Condaira e Derura, que viría a significar algo así como esa fermosa lenda ou esa fermosa historia. E tamén está escollido o título moi guai porque nese álbum o que fai é contar unha historia dende 7 puntos de vista. Agora estamos escoitando Amar encanta, a canción da nai traducido, pero tamén hai outras cancións que dialogan con esa canción. Están as cancións do neno, do pai, as cancións dos amigos ou a canción da nena, Nescar encanta. Papi, papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. A ver, sí, esta canción está en castelán e dixen que íbamos mirar para outras linguas do Estado. Non era a intención mirar cara ao castelán, senón cara a outras linguas minoritarias, pero é a única canción en castelán deste disco e ten sentido que sexa así porque é unha historia na que hai unha marcha, un apartarse do lugar propio, entón, pois, está xustificado e é moi guai, e mola, e iso de apartarse do lugar propio, eu creo, a esta rapaza, porque tanto nos canta así finiño e a capela no inicio da canción, como de súpeto, pois chanta un reggaetón lento. Papi, papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Te asomo hasta la ventana al final del día. En el pecho te brillaba una luz prendida. Silvia, a min teño que comentar esta pedazo de artista que estás descubrindo, porque uno na coñecía de antes. Cando me dixeches que ibas a falar dela, pois sí que busquei un pouco o seu traballo, por eso da portada e tal, pero antes comparaches un pouco que fai ela co proxecto de Baiuca. Eu teño que comparalo co proxecto de Ortiga, porque na nosa terra pois tamén temos xente. E por qué? Pois polo do castelán, por exemplo, porque Ortiga sí que utiliza emprego castelán. El define como os proxectos que para el son menos serios, pois son máis en castelán, e os proxectos que son máis en serio, máis seus, pois xa canta en galego. E paréceme que é un recurso lingüístico que empregan moitos artistas e que está moi ben empregado porque tamén transmite moito. Sí, vexo outra ligazón aínda, o tema de isto é un reggaetón lento, como di Ana Arzuaga, Verde Prato, Ortiga, pois de reggaetón, de bachateo, de cumbia e de música para bailar tamén, sabe, un cacho, así que pois sí, pois toda a razón. Unha pena non conocer máis a que isto chegue por unha recomendación que fas ti, porque tu veches esa sorte de coñecer o seu traballo e que non sea tan coñecida, porque a verdade, tanto che canta algo para estar na cama igual lamentándote, como para sair de festa, que é algo que sempre gusta. Sí, para embarullarse aí na merda, que tamén somos moito diso. Pero sí, eu recomendo vos que busquedes máis desta rapaza, dese proxecto Verde Prato, que ademais está de estrea estes días, ten nova canción, así que buscade esta rapaza que é moi guai, igual que tamén son moi guais estes dous cataláns. Assegut al llit nerviós, samarretes mal plegades, busca 2 mitjons iguals. El sol hi escalfa la galta mentre esmorza al menjador. Fa casa al 324. A la dutxa mira el cel, l'aigua li pica
Chámanse Ginestá, son dous irmáns de Barcelona, Julia e Pau, que xa puxéramos deles no primeiro programa aquela canción tan chula, bonita, sí, de Leva e la Llana, que conta unha historia de amor entre dúas rapazas. Gústame moitísimo esa canción que me descubrira a mí, Lucía, así que... ti descubreches a nos no primeiro programa, sí. Eu estou namorada desta que está sonando. Sí. Tamén, non sei, a mí recórdame un estilo musical que a mí me gusta, que non sabía. Recórdame moito tamén a un grupo francés que en vez de ser irmáns eran parella, que, bueno, cortaron e agora xa non están xuntos, que se chama Videoclub, pero que ten esta melodía así pop tan chula que ademais, bueno, pois sempre presta a escoitalo nun idioma novo que quizás non coñecemos tanto. Sí. Esta chamase La Cita e tamén está no seu disco Suposo que l'amor és això. Abraçada o dos petons queden a l'antic teatre. Pois, por ir mesturando un pouco música con outras cousas, vou falar agora dun podcast, porque ti dicías agora que estaba guai escoitar música do estilo que che gusta noutras linguas, non? Así tamén afas o oído. Pois, a min pareceme que escoitar podcast noutras linguas tamén é unha maneira de facer o oído a unha lingua que non é a nosa, así que hoxe traio-vos un que está en catalán e que podedes atopar buscando por Cosas modernas. Què passa amb el MACBA? Que arquitectes guanya el concurs que poses MACBA. Aquesta nova proposta... No parla mai d'arquitectes. No em xerra mai d'arquitecte. Bueno. No. Ens pagarem. Cosas modernas é o podcast de tres chicas, de Olimpia, Bruna e Elena, dúas delas estudan arquitectura e outra historia da arte actualmente, falan un pouco disso, non? Pois da cultura en xeral, pero péganlle bastante o tema da arquitectura, todo o que ten que ver coa arte, co teatro, e cousas modernas así en xeral, como din elas. Neste caso non me acordo como cheguei a este podcast, non sei se foi unha recomendación de alguén próximo a min, ou se o atopei a través doutras persoas que crean contido que tamén recomendan, como é o caso desta rapaza da que vos vou falar agora, porque ela sí que me trae moitos descubrimentos que teñen que ver co catalán, non? É unha creadora de contido valenciana, recomendo moito, ela fala en valenciá, chamase Marta Meneu, podedela atopar en redes como La Prestallería de Marta, e fai sobre todo divulgación literaria, pero tamén lle gusta divagar e mesturar con manos, entón, pois, se cadra un día apareceche con recomendacións de libros para Bad Bunny. El desamor i Bad Bunny. Bad Bunny és un xic, i dic xic perquè resulta que té 4 anys més que jo, que se cria en Vega Baja, que diu, la Vega Baja del País Valencià? No, és Puerto Rico. I tot i això, jo no sé d'on s'ha tret les lletres que se fa super de desamor. Jo crec que Bad Bunny representa molt bé a la joventut ara mateix perquè és com un estat continu d'intensitat, de sentimientos. Per exemple, té la de Soy Peor. No me vuelvo a enamorar, sigue tu camino que sin ti me va mejor. Todo mal, o siga, he estat en una xica i he acabat super mal i això m'ha fet drogar-me a saco, estar super enfadado con la vida, estar també super mal en les dones, i a mi això m'ha recordat a... Primer, Bad Bunny hauria de llegir-se a Houellebecq. Bueno, en realitat no, perquè si s'haguera llegit a Houellebecq, a lo millor haguera acabat encara pitjor. Houellebecq és un senyor un poquet misògin que té novel·les on està todo mal, estoy enfadado con la vida me trata mal. I, per exemple, Serotonina és una novela on el protagonista té una relación. Me encanta, encántame. Enténdese ben o que está dicindo, enténdese penso. perfectamente. Sabía que te iba a gustar. Marta Meneu, por favor, se alguna vez nos escoitas, ven ao Z, por favor, porque encaixas perfectamente con este programa. Ademais, por favor, que alguén me explicara Bad Bunny en Valencia é algo que non sabía que necesitaba e que ahora necesito todos os días da miña vida. Ligando, ademais, con libros de Lorca, nalgún caso. Tens que ver ese vídeo e moitos outros que ten. Xa pechamos a lista por agora, iso sí, con máis música en euskera, que entender, non entendo papa neste caso, teño que recoñecelo, pero esta rapaza que canta chamase Maren, é do 2002, así que ten 20 anos, se non nos ten, pois farabos agora nestes meses que quedan. É bastante coñecida así no panorama indie español, porque tamén canta en castelán. Maren Lamson. Non, este é Maren a secas. Hai que descubrila tamén. É outra que tamén está moi chula a música que fai, pero esta é Maren a secas con N ao final, non con esa M de Maren Lamson, pero moi guai. Tamén fala euskera, claro, porque é dali de Euskadi, fala catalán, fala inglés
francés, e iso reflíctese na súa música. Eu que sei, pois apetíciame que escoitarades algo na súa lingua, e outro día pois traemos máis cousas. Diario Cultural Z. Pois con esta musiquiña abrimos ora tempo de colaboración de novo, tempo para Sara Donoso e a arte. Moi boa, Sara, que tal? Hola Silvia, moi ben, por aquí outra vez. Se algo dicimos no Z, Sara, é que queremos amosar o talento de xente moza, da xeración Z, e pasmar con toda esa cultura que crean, da que podemos gozar. Eu creo que iso xe ven moi ben para esta sección, porque creo que nos vas falar dun proxecto que demostra xusto iso, non? Que os Zetas están moi activos no ecosistema artístico. Sí, dende logo. Penso que nada quítame o posto, teño que ter cuidado tamén. Pois imos coñecer hoxe a Iris Justo e a Antía Encisa, que son integrantes da Asociación Artística Artefacto, da que tamén falaremos. Vouche contar un pouquiño primeiro que é Artefacto. Por favor. Facendo un pouquiño de spoiler, non? É unha asociación que nace hai uns meses co obxectivo de analizar, de difundir a creatividade de toda esta xuventude dos Z, e que está composta por Marta Gil Silva, por Juncal Castro Vázquez, Uxía González, Antía Encisa González e Iris Rodríguez Justo. Bueno, todas elas, ademais, coinciden en que son recén graduadas na Facultade de Belas Artes de Pontevedra, por tanto, esta xente está que non para. Contanos, por exemplo, así algo do máis recente que fixeran. Pois a verdade é que fixeron xa varias cousiñas para ter xurdido hai nada, pero o seu último proxecto, se non me equivoco, foi o comisariado da sección Escolas en Intersección, que é o Festival de Arte Audiovisual da Coruña. Que tivo lugar entre o 18 e o 23 de outubro, que supoño que si coñeces, non? Sí, de Intersección xa falamos algunha que outra vez, pero podes nos lembrar ti mesma. Bueno, é un festival o que lle teño moito agarimo, claro, por iso quero falar de, non? Porque colaboro neste festival. E ademais porque sempre apostou pois por ampliar sobre todo a difusión das artes audiovisuais, por conxugar as disciplinas, e dende hai uns anos conta co sección Escolas, onde participan proxectos de estudantes que cada ano ademais coordina unha persoa ou un grupo, como neste caso, que tamén acaba de rematar os estudos. É un xeito non só de contar coa creatividade das persoas máis novas, senón tamén coa parte da xestión cultural, non? E aí foi onde coñecín, de feito, Artefacto, que este ano encargáronse do comisariado da sección Escolas. E, bueno, penso que é mellor que non lo conten as nosas convidadas, que senón eu, sabes, que me lía a falar e logo eu creo que o mellorciño é xa saudalas, que estemos aí preparadas e listas para falar con nós. Iris Justo, Antía Encisa, que tal? Moi boas. Hola, boas tardes. Contádenos logo, levádenos ás orixes de Artefacto. Como naceu esta asociación, Iris? Bueno, pois un pouco como dixo Sara, Artefacto nace a partir dun proxecto realizado para unha asignatura de cuarto curso da Facultade de Belas Artes en Pontevedra. E, bueno, naquela asignatura había que levar a cabo unha xestión cultural como sería a organización dunha mostra de arte. Entón, despois daquela exposición, el proxecto de creación colaborativa chamado Con 3 Ts, en decembro do 2021, comezamos o proceso de darnos de alta como asociación sen ánimo de lucro, todo o que isto conlevaba. Todo ese proceso que non imos entrar niso, pero mi madriña. E, bueno, un pouco co fin de dar visibilidade aos jóvenes artistas que están a comezar as súas andanzas no mundo do arte. E como foi esa experiencia de formar parte dun festival como Intersección como comisaria, Santía? Pois, bueno, a verdade foi toda unha aventura, porque digamos que foi a primeira vez que nos metimos nun proxecto que non era propio da asociación. Entón aprendimos a traballar con outra equipa que era neste caso ao festival, e ao final adaptarse aos ritmos, as maneras de traballar externas en si a nosa propia organización interna, ¿no? E bueno, por suposto, pois foi unha oportunidade increíble de participar no marco das institucións galegas así máis grandes como, por exemplo, a Fundación Luis Seoane.
Ademais, bueno, penso que foi un doble reto para vos, non? Porque a sección escolas conta cunha parte de proxeccións monocale e tamén outra sección expositiva que estivo ata aí nada na Fundación Luiseana, como ben dicides. Entón, entendo que non foi doada a selección de pezas e, sobre todo, pensar pois nas necesidades e no formato que ia ter cada unha delas. Sí, bueno, foi un reto en tanto en canto facer unha selección o máis equilibrado posible. É dicir, que non fose só monocanle ou só instalación. Dende o comezo contábamos cun espazo para a exposición das pezas e, aínda que algunhas podían ser monocanle, consideramos máis interesante expoñeras en sala, en pantallas, xa que así non era só un visionado nunha sala, senón unha proxección en bucle para que o espectador pudese visionar según lle parecese, un pouco así. Sí, porque, bueno, de feito cambia moito, non? O tipo de visionado non é o mesmo, pois, un espectador que pasea pola sala, que vai e volve, que unha persoa que ten que estar a mirar, pois, esa peza nunha sala de cinema, pero contádenos un pouquiño máis como foi todo ese proceso de facer a programación. Non sei se tiñades claras realmente que pezas tiñan que entrar nunha parte, noutra. Pois, bueno, a verdade foi un proceso largo, durou uns cuantos meses porque estamos dende xullo, bueno, dende antes en realidade, pero o proceso intenso foi en xullo. Primeiro a través das plataformas propias de intersección para a recollida de películas, pois facer un visionado, escoller as que máis nos encaixaban coa proposta, porque nos facíamos unha proposta dentro da propia do festival de causa-consecuencia como temática, dentro do antropoceno, que era a temática do festival, e bueno, pois foi un proceso largo porque ao final somos varias, cada unha tiña unha visión diferente sobre que podía encaixar mellor, e sobre todo o que comentabas de poder encaixar as pezas en monocanal ou en sala, segundo eso, o que comentabas de ao final como se aproveita mellor o visionado, ¿no? Porque hai algunhas que fai falta estar sentado vendo a peza do principio ao final e bueno, logo outras que mellora incluso a interacción entre diferentes pezas utilizando a sala da Luiseana. A verdade é que quedou unha sección moi chula, así que teño que darvos os parabéns. Cambiando un pouco, tamén quería coñecer un pouquiño máis o que é Artefacto, e outra cousa que chama a atención do voso perfil é que, bueno, todas sodes graduadas en Belas Artes, pero agora mesmo estades a traballar nesta dobre vía, non? Por unha banda a creación artística e por outra o comisariado ou a xestión cultural. Quería que nos contara despois que vos interesa máis ou de que xeito se enriquecen unas coas outras. Sí, pois a verdade, bueno, como comentaba a miña compañera Iris, o proxecto naceu a través da carreira, entón ao final ao ser artistas, en este caso comisarias, ten un doble poder enriquecedor esta nova interese porque bueno, primeiro por poder levar a cabo proxectos que se nos ocorren e que aos cales nós como artistas non teríamos acceso para ter un espazo onde expoñer ou, bueno, e desta maneira, pois, creamos espacios para, primeiro, levar artistas a exposición e logo tamén para nós mesmas como artistas coñecer outras artistas, crear novos proxectos gracias a isto. O sea, ao final é algo bastante emocionante porque agora mesmo temos o poder de xerar espazos que non, bueno, que son escasos, aínda que cada vez son máis no panorama galego, pois son escasos e sobre todo dar espazos á xuventude, ¿no? Que é o primordial dende a nosa visión, polo menos. E ademais, bueno, penso que é unha cousa tamén moi importante, non? Ampliar, multiplicar eses espazos de visibilidade
polo que estiven a ver nas vosas redes e a seguir un pouco o voso perfil e o que estades a facer, non? Buscades diferentes xeitos de difundir o traballo destas novas xeracións, como a convocatoria para incluir unha ilustración ou deseño nunha tirada de camisetas serigrafadas, que é outro xeito, non? De viabilizar os proxectos artísticos sen que teña que ser un espazo físico habitual. Entón, bueno, contádenos porque realmente sona moi interesante. A idea de incluir unha ilustración ou deseño para esta convocatoria era que os ou as artistas nos enviasen imaxes de pezas que xa tivesen feitas e representasen un pouco o estilo de cada un ou cada unha delas para darlle visibilidade aos seus traballos e así constituir como unha nova forma de exposición. En lugar de poñer a obra nunha sala, e poñerla na rúa a través das camisetas que leva a xente. A verdade é que é guai ver como medran e como evolucionan proxectos que saíron, se cadra, que sei, pois, nunha conversa entre amigas da universidade, ainda que fora para unha materia, non, da carreira, e como estes proxectos tamén son lugar de acollida despois doutros proxectos, doutras persoas novas. Así que gustounos moito coñecer Artefacto. Iris Justo, Antía Encisa, foi un placer falar con vos. Moitísimas gracias. Gracias por invitarnos. Sara, nunca defraudas co que tras aquí o Diario Cultural Z, temos que dicilo, pero seguimos agardando máis proxectos novos para as vindeiras semanas. Contamos contigo. Pois así será, e moitas grazas sobre todo a Antía e Iris por estar aquí con nos. Grazas. Como era iso de que hoxe nos sabías dar unha sorpresa, Marta? Bueno, unha sorpresa, unha alegría para ti, polo que me acabas de decir antes, que como xa dixen, bueno, pois imos mudar un pouquiño a dinámica desta sección, non vou falar de videoxogos, vou falar de xogos de mesa. Ollo, que a min gustame escoitar o que nos contas sobre videoxogos, Así que non aprendes, semente pero que hoxe podo aprender eu de ti. A que xogos xogas de mesa? Ui, a ver... Teño que dicir que son bastante básica, Eu son moi fan do Parchís e Doca, sempre. Me encanta. Consideramos a brisca como xogo de mesa. Sí, como non. Hai que unha baralla sempre. Temos que botar unha partida, Silvia. Eu non sei se xa moi zeta. A brisca, non sei, a baralla é que dá para moitos xogos. Eu, desde aquí, podemos reivindicar a brisca como Z, porque é o mellor xogo. É un xogo moi noso, ademais, un xogo moi galego. Sí, iso é certo. Tamén son bastante fan do Uno, aínda que ollo porque iso desfai amizades. Sí, e ademais agora o Uno cada vez ten como máis enrevesado, máis regras, máis non sei que. Que si un 0, que si un 7, que si cambias cartas. Horrible. O Tabú tamén me gustaba moito. O Tabú, é seguro que tamén xogaches, non que che guste, tamén xogaches, por suposto, ao Monopoly. Sí, non era moi boa. A mí encántame, son moi boa. O de negociar, non. Encántame, gaño sempre, a arruinar os demais. Disfrutabas iso. Tamén, pois, de pequeno seguro que xogamos os Categories ou a herencia de tía Ágata. Claro, porque os xogos de mesa son algo que abrazamos moito cando somos cativos e parece que cando vamos medrando, pois quedan aí como en segundo plano, como se precisamente iso fose unha cousa de nenos. No, desde aquí decimos que isto non é así, porque, a ver, quizáis, vale, esos xogos que mencionamos antes Silvia máis eu, pois sí que son para máis cativos, que, bueno, que o dubido moito, pero que o podo mercar ese argumento, pero, bueno, que o mundo dos xogos de mesa é un mundo moi amplo e hai títulos moi interesantes, e iso é o que vos veño a traer hoxe. Por favor, adiante, descúbrenos. O primeiro xogo que traio, precisamente xoguei o outro día, coñecino outro día, encántame. Chámase o Código Secreto e está ambientado pois na espionaxe. Xógase concretamente, hai 2 equipos e cada un é unha rede de espías. Esa rede de espías ten un xefe, uns axentes e uns enlaces. E todos eles, bueno, teñen que intentar esquivar a un asesino. Que é un pouco como Cluedo, pero máis evolucionado. No, porque así como conto parece que é máis de pistas, pero é un xogo de cartas, con nomes. Vale. Claro, ahora vos lo explico así a ver se entende moito, porque claro, ata que non xogas é un pouquiño complexo de entender, pero bueno. Sempre se di, imos xogando xa ben. Imos vendo, sí, xa me explicas. Vamos probando, unha de proba. Pois nada, como dixen, hai un xefe que é quen coñece a identidade dos axentes. Os axentes son as cartas, unhas cartas que nunca chegan a ser persoas
persoas físicas, son unhas cartas con nomes, como pode ser casa, silla, mesa, dalipa en diante, sabes? Bomba. Entonces, os enlaces que son as outras persoas do equipo teñen que ir descubrindo esas cartas que son como os nosos espías. Resúmese en que, como dixen, hai dous equipos e hai unhas cartas que son do equipo azul e outras cartas que son do equipo vermello. E hai unha carta, que é a carta negra, que é do equipo negro. O sea, a equipo negro non, desculpade, é o asesino. O asasino, vale. Entonces, como se xoga? Pois o xefe da banda ten que ir dando unha serie de pistas intentando fiar as cartas do noso equipo, do equipo azul, por exemplo, e que os outros descubran cales son esas cartas e as marquen e digan a mesa é miña, a televisión é miña. E para iso, pois, unha serie de pistas que, por exemplo, eu que sei, casa, ti dis casa, e a xente ten que intentar adiviñar pois algo tan aleatorio como pode ser habitación e felicidade. Moitas veces tens que buscar un nexo en común entre dúas ideas. Vale. Isto evidentemente é... Iso dá lugar a moitos equívocos. É gracioso, claro. É un xogo que, claro, canto máis coñezas os do teu equipo, máis fácil é, porque podedes crear pois vínculos que só vos coñecedes, que pode ser Hannah Montana e Paraguai. Claro, unha persona dá unha pista e ti adiviñas as dúas. É un xogo super divertido e claro, como todos os xogos, pois ten un obxectivo que é gañar. Como se gaña? Pois intentando averiguar todos esos espías, todas esas palabras do teu equipo. Que che parece? Moi guai. Sí, anótalo. Sí. A verdade, xoguei o outro día por primeira vez e dixen, teño que falar disto no programa porque é un xogo que me volve tola, que me encanta. Era como outra máis. Outra recomendación, veña. Vale, pois creo que só nos dá tempo para unha máis. Vou vos explicar unha que se chama Time's Up, que, bueno, esta non ten ambientación concreta, son cartas con nomes de personaxes de lugares ou de películas reais, o sea, no caso dos personaxes, pois poden ser reais ou ficticios, e esas cartas repártense, cada xogador colle 5, tamén se xoga por equipos. Entonces, xúntanse todas e barállanse. Entonces, empeza tirando un dado, empeza o equipo que o número saque máis alto e hai 30 segundos de reloxo por ronda. Para que? Para acadar a máxima puntuación posible. E como se xoga? Pois cada equipo xogan cas mismas cartas e o que tes que facer é na primeira ronda, pois, por exemplo, Pedro Sánchez, intentar describir... Isabel Pantoja. Claro, Isabel Pantoja, intentar describir de alguna forma esa personaxe, esa serie, esa película e que os demais o adiviñen. Na primeira ronda, pois non se pode cambiar de carta ata que non se acerte, pero tes moitos intentos. Podes decir Schwarzenegger, Víctor Valdés, por aí, hasta que, claro, non se esgotan. Despois hai unha segunda ronda na que, bueno, xa todo o mundo adiviñaron as cartas, un equipo máis, outro equipo menos, non importa. Hai unha segunda ronda na que, cas mismas cartas, hai que intentar que os equipos, que os do noso equipo, adiviñen os mesmos nomes, os mesmos lugares, as mesmas películas, pero desta vez, pois, dicindo só unha palabra. Claro, entón aquí hai que xogar un pouco ca estrategia e ver un pouquiño cal é a palabra máis recordada. Claro, é un pouco como outro xogo, buscas aí o vínculo tamén. Presidente, pois Pedro Sánchez. E despois, pois, hai unha terceira rolda que é a máis difícil, que é adiviñar con xestos ou con sons, non se poden decir palabras, evidentemente, pois esas mismas cartas. Ao final xogas cas mismas cartas, pero é un xogo moi de memoria, moi práctico, no que tes que ir recordando, e quen gana, pois ao final das 3 roldas, o equipo que máis puntos teña. 30 segundos en cada rolda, 30 non? segundos, Aí o tempo que moi son importante. moi poucos, pero bueno, que se estás moi espabilado e tes moita conexión co teu compañeiro, podes adiviñar unhas cantas. Buscas aí xogos que buscan a conexión entre as persoas. Gústame. Pois o tempo tamén se esgota aquí no Diario Cultural Z, pero xa sabedes que volvemos a vindir a semana xa con Lucía Junquera, coa xefa máxima, aquí con nós, pero sempre con moito talento emerxente para presentar e para gozar. Ata vindir a semana. Wasting no more K-cock なるダンスするまでの real だ illest いただく証拠 yeah 誰かの予想軽々超えて遥か向こうはったねあれもこれもそれももしダウンしてもアップして on and on